moitas veces, pero eu mesma tamén, nesa comisión de pesca, coa aprobación de, en verán, dese plan de xestión da sardiña, a Xunta de Galicia o único que fixo foi colaborar co afundimento deste sector que xa tiña problemas de antes, pero ademais amosar que non son quenes de cumplir coa súa palabra. Porque o sector tiña negociado, como se comentou aquí, xa que a Consellería un plan de xestión que incluía unha veda de 5 meses con 90 días de paro biolóxico. E, sen embargo, a pesar disso, durante verán a Consellería presumía deste acordo que limitaba as reduccións das cotas. E a posteriori, o que fixo foi tumbar de maneira unilateral ese acordo, esa proposta que tiña consensuada co sector, amosando, como xa se evidenciou, o pouco peso que teñen vostedes ou que ten a Consellería nas negociacións co Goberno Central e amosándose incapaces de defender os pescadores galegos e os seus intereses. O sector, en troques de ser defendido, polo tanto, pola Consellería de Mar, tivo que soportar a falla de rigor e o incumprimento do acordo que tiñan con estes, coa propia Consellería. O 20 de agosto, a Consellería de Mar avalaba ese nefasto plan da sardiña no Ministerio ante a propia prensa. Por iso, a iniciativa que hoxe vostedes traen aquí semella un intento de melloría da súa imaxe, un intento de mellora cosmética ante o sector o que deixaron coloquialmente vendidos. Porque, como xa se comentou tamén aquí, o 18 de setembro o Ministerio publicaba esa resolución que pechaba as zonas de pesquería da sardiña deixando aos mariñeiros sen poder faenar. A que xa defendeu, ademais, na Comisión a necesidade dun estudo serio, científico, que clarificase a situación que tiña actualmente a pesquería, que estudase as capturas por día por barco tripulante, e que contemplase medidas precisamente para a recuperación desta especie. E non adicarse pois a tratar de lavar a súa imaxe despois de ter amosado a súa incapacidade para a xestión deste tema con iniciativas que tratan, entendemos, de rectificar as inadecuadas políticas da señora conselleira que non está hoxe aquí. E por último, e como xa se referiron nos anteriores voceiros, o Partido Popular esquécese novamente, unha vez máis, a pesar da iniciativa aprobada a proposta do Bloque Nacionalista Galego da pesca da flota do xeito, non protexéndoa e ademais excluíndoa desas restriccións. Por lo tanto, o noso sentido de voto dependerá un pouco tamén do que faga o propio Partido Popular relativo ás emendas que presenta hoxe o resto de grupos da oposición. Muchas gracias.